O 96% dos fondos da Estratexia de Desenvolvemento Urbano Sostible e Integrado de Pontevedra xa teñen destino adxudicado. O orzamento total do programa Mais Modelo Urbano ten un investimento global de 12,5 millóns de euros, cofinanciados 80% a través do FEDER. Dentro de a nosa proposta Mais Modelo Pontevedra incluíamos 20 liñas de actuación, a parte da comunicación, con diferentes temáticas, entre as que teñen especial relevancia todo o que ten que ver co transporte á demanda, a rehabilitación do mercado tamén foi unha obra de fondos FEDER, o soterramento de Gafos está dentro da estratexia, polo tanto, grandes desafíos. Dos 12 millóns programados, o 60% xa está comprometido ou adxudicado. Ademais, hai algo máis de 5 millóns de euros xustificados que deberá reintegrar o Ministerio de Mobilidade, Transporte e Axenda Urbana. Obviamente, quedan proxectos grandes que desenvolver, proxectos grandes que empezar a meter xa no proceso administrativo do Concello, pero facemos un balance moi positivo. Outras actuacións están pendentes de recibir o visto bo de Madrid para iniciar o proceso de contratación. Estas cifras, aínda que obviamente falta aí un camiño por percorrer, nos sitúan como unha das estratexias máis avanzadas en Galiza e tamén dentro do Estado. Dende o Concello agardan que esta xestión favoreza a Pontevedra a hora de captar máis fondos europeos, tanto no Fondo de Recuperación Next Generation como no novo período de fondos comunitarios 2021-2027.